música, 4 mulleres galegas publican un disco, o Efecto Faltriqueira. Elas mesturan o folk tradicional e tamén a canción popular galega. Con este videoclip do tema Corpiño Xeitoso nos presentan as Eumesas Faltriqueira, o seu segundo traballo, un disco ecléctico titulado Efecto Faltriqueira que nos quere deixar claro cal é o elemento diferencial que nos ofrece este grupo. Se hai unha palabra que engloba todo é a liberdade, non? Quixemos tamén facer un homenaxe a esa liberdade neste segundo disco, pois expresando con unha letra de Víctor Jara o que é o cantar libre, non? O canto libre. Varias voces fronte á monofonía das cancións tradicionais. Ritmos novos materializan esa liberdade que non lle impide a este cuarteto beber da música popular galega da que proceden para transformala. A diferencia do primeiro disco, que era casi todo de raíz tradicional, aquí hai moita... Quixemos, pois eso, lembrarnos de autores que tiveran moita importancia ou ben na nosa infancia ou ben na historia da música. Nosa Señora ten un ramo na man e das virtudes do ramo moito se pode agardar. Miña irmá fica... Dende clásicos ata propostas máis innovadoras como esta versión country do tema Caixa de Roseira poderemos escoitar entre os 12 cortes deste álbum. Con eles estas eumesas queren convencer mesmo aqueles que foron máis críticos co seu anterior traballo. Aquelas críticas viñan un pouco porque tampouco ninguén antes fixera xogara coas cancións tradicionais deste xeito. Entón supoño que esa xente que por primeira vez escoitaba as polifonías en temas tradicionais, pois lle pareceu unha falta de respeto no seu momento que o mellor hoxe opinan de outro xeito. Irmá, non has de chorar. Invítannos a escoitalas. Oportunidades teremos porque as súas gorxas andan en plena promoción polas salas de concertos de Galicia. No meu corazón sempre estar co meu amado, sempre estar co meu amor, nunha caixa de roseira e de mármore un altar, sempre estar co meu amado, sempre estar con meu